Pois aquí estamos ás 6 da tarde, 7 minutos. Xa tiñamos ganas de abrir de par en par esa carpeta onde imos deixando pois todas aquelas consultas, dúbidas que nos van chegando ao longo dos días sobre calquera cousa que tiña que ver coa nosa horta, o noso horto particular, este que compartimos con Nuska Chousa. E hoxe estamos emocionados, Iago. Ai, por qué? Que Porque pasou? chegamos a consulta 200. Estaba pensando, a ver se hai algo que eu non sei. Pois sí, xa anunciábamos hai unhas semanas. E hoxe xa lle damos resposta. Que ben, que alegría. Hola, Nuska, como estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. Que sepas, querido Iago, que estuvamos esperando por ti porque pudamos haber feito a pregunta 200 pero de a semana sobra. pasada, pero Dixemos dixemos, sí. no, esperamos por Iago para celebrarlo. Entón por que Dios. fixestes? Empezastes coa 201? Repetimos algunha. No, repetimos algunha, sí. Anda! Vale. Estivemos facendo tempo e dixemos, veña, va, a 200 deixámola pro xoves que ven. Pero tamén hai que repetir de vez en cando, porque agora que remata o curso hai que ver se a xente estivo atenta ou non a eses consellos de Nuska. Nunca está de máis recordalos para a seguinte tempada, para cando volvamos poñer en marcha eses cultivos de outono, pois telo moi en conta. E díxame facer un anuncio máis, e que vamos de anuncios toda a tarde, que a Veña. semana que ven, o xoves estaremos, como acabamos de dicir, con Tito Lesende, facendo o programa O Son do Camiño, o programa desde o Son do Camiño, desde o festival que comeza o mesmo xoves. Sí, Ás 4:30 abren portas. Nós estaremos xa por ali abrindo-as antes, ás 3. Entón, como non teremos a nosa sección habitual con Nuska, imos trasladala ao mércores. Entón, todas esas dúbidas, consultas que quería de Esther con Nuska, que saibades que estará un día antes, o mércores, a mesma hora, 6. Pois dito Sí. queda, lembraremos ao longo da semana de seguro. Eso é. Se vos parece, comezamos coas Veña. que temos hoxe. Damoslle Veña, vamos alá. saída a consulta número 200. Redobre de tambor. A gañadora, a agraciada, foi Pili do Villadoiro. Que leva... Non leva nada. Leva unha leituga. Pois a consulta que nos manda Pili é a seguinte. A semana pasada, cando nos mandou esta consulta, por suposto, plantei todo onte tiña os tomates, pebentos e melón tiñan cortados a cabeza. Por que pode ser isto? E tamén nos di que os tomates e pementos teñenos en bancais, Nuska. Sí, mira, é normal porque este tipo de... A ver, poden ser varios tipos de bichos, A min, a verdade que me axuda moito ver a foto, porque, por exemplo, polo xeito de comer, podo acertar un pouquiño mellor. No caso do pimento, eu diría que foi fijo un bicho rosca, un tipo de gusano rosquilla, o sea, que o busque, porque está enterrado a menos dun centímetro xusto arredor da planta de pimento que lle comeu. E como non o quite, vai a seguir pois decapitando cada día unha planta ou dúas, ou bueno, hasta que se afarte. É fácil de encontrar se tes un pouquiño de paciencia. Eu penso que pode ser eso, pero no caso da planta do melón, o non estar aí no chan e estar a folla como un pouquiño como brillante, eu creo que posiblemente sexa unha lesma ou un caracol. Pero neste caso teno que buscar xusto debaixo desa malla que lle ten posta, que claro, é unha malla antierva, a erva non nace, pero é un escondite perfecto para babosas e caracoles. Entonces, para evitar, por exemplo, mira, o do gusano rosquilla, ten que cubrir con unha malla anti-insectos cando plante as plantas, para que non vai a mariposa a poñer o ovo. E nada, que po outro caso, que poden ser lesmas ou caracoles, que use cerca das plantas fosfato férrico para que, o sea, cómeno, prodúcelle un dolor de barriga, non morren envenenados, e se caer algo no chan, o fosfato férrico convírtese en fósforo e ferro, o sea, non é dañino para a terra, nin a planta, nin a nosa alimentación. Entonces, quero dicir que hai fórmulas, é que non me acordo, o metaldeiro o outro é o metaldeiro, que sí que é un veneno, pero o fosfato férrico vai a axudar moito. Pois respostada queda esa consulta número 200 e xa pasamos de aí a 201, se che parece. Veña, vamos. Mira, Nuska, esta é unha non pregunta racimo porque solamente ten dúas, pero podemos considerala tal, non?
Sí, claro. Pois veña, lanzo as dúas seguidas ou primeiro unha e despois outra? Veña, que pa dúas teño memoria. Veña, vale. Depois hai outra con 5 ou 6. Pois imos aló, di así, cando se sementan os porros de novo? E dinos se os ten coa semente. E despois, asegúranos que os ten coa semente, non era unha pregunta, perdón. Sí. Despois tamén nos pregunta que lle dixeron que os mellores tomates son os plantados por San Antonio. Estános falando das Rías Baixas, que opinas ti, Nusca? Mira, a pesar de que os puerros se poden sementar todo o ano porque senón unha sola plantación non che chegaría para cubrir as necesidades de todo o ano, non? Porque acaban grelando. Si tens sementes, podes sementar pouco a pouco, pois 2 veces ou 3 ao ano. Pero a mellor época para ter despois puerros todo o inverno é agora, o sea, entre maio e junio ou principios de julio. E se os sementa agora, que a luna en devalo, sempre hai que ter en conta a luna que vai en devalo, o sea, que estea menguando, ou luna nova, e vai despois a ter as plantiñas rápido e pode as plantar e así terá puerros perfectos hasta febreiro ou marzo do ano que ven. En canto de plantar os tomates en San Antonio, non sei de onde ven o mellor o refrán, que é algo que eu desconoso, pero plantar os tomates en junio, que San Antonio agora en junio, non é que estea totalmente fora de temporada, pero eu penso que van un pouquiño tarde, porque ou a non ser que teñamos un otoño seco, temperán e maravilloso, eu penso que os tomates en junio xa están producindo agora. Todo o mundo temos xa os tomates grandes, crecendo. Non me quero imaginar plantar en junio unha plantiña, julio, agosto, setembro, que hasta setembro non empecen a vir os tomatiños, depois botase outubro encima. Penso que van un pouco tarde, pero buscarei a ver de onde sale ese refrán ou conocemento popular ou así, para ver de onde sale. Pero eu non yo aconsello, penso que van tarde. Pois temos máis consultas. Fantástico, imos dándolle saída a todas elas e demais a bo ritmo, que ven, que maravilla. Sí, a ver, a seguinte se podemos pasar rápido ou ten moita chicha? Porque destas preguntas racimo. Non, é concisa, pero ao mellor dá para moito, xa dirá Nusca. Resulta que esta persoa foi a un centro de xardinería e vendían plantas antilimacos e outras que eran antitoupeiras. Sabes, Nusca, se son efectivas para espantar caracois e toupeiras? Bueno, que moitas grazas como sempre por toda esta aprendizaxe e que che dean máis minutos, xa nos din aquí tamén. Máis minutos, pois veña, eso está feito. Máis minutos. Bueno, mira, tanto as toupas como os caracoles vanos a resultar molestos, pero eu podo che asegurar que as plantas que se venden para unha cousa para outra que non son para nada efectivos. O sea, fai moitos anos caín eu na trampa de comprar unha euforia, que é como se chama a planta antitoupas, carísima daquela. A min parecíame moitísimos cartos. Rompiche la hucha. Sí, non sei, pero eu penso que me valera cerca dos 20 euros ou así, que non os gasto nin en suculentas. Parecíame cara. E dixo eu, pero todo sea polas toupas, para eu non ter que facerlles daño e que elas escapen da miña horta. Pois podo che asegurar que fan a súa vida normal alrededor da planta antitoupas, da euforia, por debaixo, por arriba, polo lado, e para máis, ainda encima, a condenada da planta ten un sistema de sementes que cando abre a cápsula fai pluf, e explotan as sementes e botachas por todo, e depois tens que estar sacando. Ahora podo vender euforias, e podo as vender máis baratas que daquela. E non sei, en canto da planta espanta caracoles, o sea, eu non sei en que se poden basar para poñerlle un cartel a unha planta que diga espanta caracoles. Eu estou me imaginando o caracol así espantado mirando para a planta, sabes, dicindo, que susto me dá esta planta. Eu que non mo creo. Ademais, mira, hai plantas que aos caracoles non lles gustan nada. Estáme vindo á cabeza unha que é o Physalis, o alquequerre, que conoce todo o mundo. É moi raro que un caracol vaya a comer esas follas, pero sin embargo non ten problema ningún en vivir na planta do lado. Quero dicir, é unha planta que non lles gusta comer esa planta, pero ao lado eu penso que non hai planta no mundo que espante os caracoles. Penso que non,
Pois respostada queda logo esa consulta e pasamos á seguinte, que esta sí que ten chicha porque ten polo menos 3 preguntas. E ademais vexo 3 fotografías. Non, hai máis, que mira, hai dúas que derroche, dous folios, oiches. Boa casa pola ventana. 3 consultas, por certo, que nos veñen dende Castela-A Mancha. A primeira desde Castela-A Mancha, sí, pero non te acordas que nos teñen vido dende moi longe? Agora non lembro, pero me gusta facerme sorprendido. Vale. De Castela-A Mancha. Sí. Se esta persona non nos engana, sí. Vale. A primeira das preguntas é a seguinte: fago compost no chan, no fondo, aparecen estes vermes, como nos ensina na fotografía que acompaña a consulta, que pronto se enterran. Son malos o botar o compost na horta poden facer dano, Nuska? Mira, a ver, pola foto que enseña, habíalle que ver ben a cara ao bicho e verlle a maneira de comer, o que é os dentes, non? Pero é moi difícil saber así solo por esa foto enroscada se é unha larva de escarabajo composteiro, porque hai escarabajos que se alimentan de materia que está en descomposición, e eses son bons na composteira. A súa larva é unha gallina ciega, chamas así, galiñiña seja, non? Pero tamén hai outro tipo de escarabajo que tamén a súa larva é casi igual á anterior, e chamas igual galiña seja, é o que vai a comer as raíces frescas das plantas, que non é a mesma que a outra. Entón, vou a dar consellos. Mira, deixa de botar materia á composteira, materia nova, quero dicir, para compostar, 2 meses antes de que teñas que usalo, sabes? Porque así non aportas materia nova, e así aseguraste de que non haba ese tipo de larvas. Despois, se ten moito, pode cribalo compost, que logo se fai. O sea, eu teño unha tipo de peneira que fixen eu con un capacho, puxen unha rejilla abaixo moi finiña de axeiro, e tiqui, e peneiro a terra. Entón, cribalo, ao mellor estaría moi ben. E se ten moitos, e non o quer cribar ou non ten tempo, eu diríalle que o use, por exemplo, pa froiteiras, o sea, pa frutales, porque non lle van a sufrir tanto o problema deste bicho, se xa bo ou se xa malo, é que non o bote, por exemplo, en cultivos sensibles como poden ser tomates, pimentos, lechugas, que pode quedar sin as raíces no mismo día, sabes? Se a galiña seja é das malas, digamos, non? Pero volvo ao de sempre. Se temos un problema de bichos, el que bote todo o compost en 1 metro cuadrado, máis ou menos iscado, que poña unha rede arredor e que chame o equipo de limpieza. Porque unha galiña, un día ali, deixalle o compost limpo. E o compost vai a quedar igual, servible para as plantas, porque o único que quedaría serían os microorganismos, os seus que van a traballar en prol da nosa horta, non? Así que, pois, xa ten un montón de solucións. Dixastes outra pregunta, non? Non, ainda non che dixen, quedan dúas, Sí, a seguinte esta persoa mandou nos 2 fotiños e quere saber se as flores que aparecen nelas son da planta con solda. Para nada. No, que va, non se parece en nada. Ademais, o sea, a consuelda fai como se fora un ramillete moi xuntiña, salen as follas todas como moi xuntas, e fai un ramillete totalmente redondo, sempre, aínda que plantes unha, aínda que plantes 2, sempre acaba facendo como unha cousa redonda, non do tamaño, pois dunha roda, dun coche ou así, e bota as flores en un único tallo floral, o sea, saca un tallo para arriba e bota arriba de todo dese tallo floral, pois eso, 5, 6, 10 campanillas azul violeta, unha cousa así, pero esas que enseña eu penso que son dun tipo de lavasa silvestre ou de lengua de vaca que hai na beira dos ríos, non é a consuelda rusa. Pechamos esta consulta coa terceira das preguntas. Dinos que ten unha figueira e unha erva luisa, que por certo tamén nos manda imaxes, e dinos que só teñen sol pola mañá. A consulta é se ten que cambialas. É que mira, é que ni máis ni menos as 2 son de pleno sol, o sea, danse moito millor a pleno sol, e ademais son débiles, tanto unha como a outra, contra humedades, logo, non? E cando están á sombra, pois, aguantan máis da humedade a noite, suele lle dar máis o frío e son bastante sensibles. Eu, si pode cambialas,
por favor que as cambie mellor, o sea, que as poña a pleno sol. E se non, polo menos que cambie a erva luísa, porque sí que vai a ser moito máis sensible. E que recorde que a erva luísa necesita estar en un sitio moi drenado, porque se non vai a sufrir moito, non lle vai a ir ben e non se vai a poñer bonita. O que pasa que agora eu penso que este mes non é o mellor mes para facer un trasplante de unha planta de erva luísa que xa está un pouquiño cresidiña. Entón, este ano que a deixe estar, porque eu penso que agora xa fai moito calor, e máis, en Castilla igual non é o momento máis axeitado. Entón, espero po ano, se pode buscarlle xa sitio a pleno sol, estarían moito mellor as dúas, pero polo menos a erva luísa que sí, que a cambie. Pois aí está o consello, a recomendación a cambiar a erva luísa polo menos para evitar problemas. E imos ver que solucións lle damos ás seguintes consultas que nos chegaron, Iago. E pregunto antes de nada, danos tempo a unha consulta triple ou imos a unha... Xa o di, Nusca di que sí. A verdade é que ás veces que dixo sí, nunca nos pasamos de tempo. Por eso. Imos alo. Confiemos. Son 3 preguntas que veñen dende Santiago e a primeira delas di o seguinte: así están os meus cítricos, que lle pasa e con que podo tratalos? Todo isto acompañado dunha fotografía. Dunha foto, sí. A verdade é que, mira, os cítricos vense bastante enfermos e moi débiles, o sea, non empezaron a estar así de mal agora, levan tempo sufrindo e pedindo axuda, pero bueno, eu o que lle digo, sanear, primeiro, coller a tixeira de podar, quitar toda esa ramallada bella, enferma, eses pequenos brotes que ao millor ten con moito pulgón. Eso primeiro, sanear. Fertilizar, si ten compost millor, si humus de lombriz tamén me vale, e que limpe o colo, que o vexo bastante limpo, pero que limpe o que é debaixo antes de botar o compost, para que estea en un sitiño tranquilo, limpo, e que non se humedeza demasiado. E que lle bote un fungicida, o sea, pode lle botar cola de cabalo, si ten, e si non, cobre. E recomendolle o oxicloruro de cobre, porque estamos no verán e o caldo bordolés neste tempo non actúa tan ben, digamos, non? E o cobre, o oxicloruro, vaille a ir actuando como a largo plazo, e incluso pode ir contrampeando con cola de cabalo cada 20 días. Vai non sacar adiante, pero tenlle que botar man xa, porque está debilucho. Siguiente racimo. Aí vai. Segunda pregunta. A seguinte, o repolo non ten ollo. Ten solución ou arrinco, Nusca? Sí, mira, sí que o vexo, pero sí que ten ollo. Sabes que pasa? Que está plagado de pulgón e de mosca blanca, o sea, e tenlle que botar un tratamiento, porque se non é verdad que este tipo de bichos, tanto a mosca blanca como o pulgón, van a ir a comer xusto nas follas máis noviñas, que son as que máis lle resenden ben, que máis lle gustan e máis blandiñas están. Entonces, xabón potásico ou macerado de allo, é que sea insistente, porque pode matar os adultos, pero as pequenas larvas e os ovos que quedan non lle vai a facer nada, nin co xabón, nin ca aquela. O sea, sí que ten ollo, pero está demasiado infestado de problemas de bichejos. Entón, si é insistente, vai no a sanar fijo. E terceira pregunta. Pechamos, veña. Teño unha maceira con pulgón, pero é moi grande e non lle chego a todo coa sulfatadora de xabón potásico. Como podo facer? Claro, é que, cando un árbol é tan alto, os remedios caseiros pois xa non nos veñen ben, porque non lle chegamos, claro, non vamos a comprar un dron para facer este tipo de tratamento, non. Entón, o que pode facer é comprar un insecticida sistémico, o sea, a marca da igual, a que lle dean na tienda, pero que o pida así. Quero un insecticida sistémico. Sistémico significa que entra dentro do sistema vascular da planta e a planta vai no a repartir, aínda que ti só o botes na parte máis baixa. A planta vai no a absorber para dentro e vai no a levar por toda a súa fortaleza, non? Entón vai a chegar hasta as puntas de arriba. Ollo, este ano, deixo yo facer este ano. Pero quero que po ano intente atraer insectos comedores de pulgón, o sea, planta flores arredor do árbol, xa non só por bonitas, sino porque son absolutamente necesarias para atraer comedores de polen e de néctar, que os seus fillos son os que se van a alimentar do pulgón. Entón, este ano botamos yo un produto sistémico para non quedar sin masáns, pero para o ano
plantiñas auxiliares que nos axudan sin pedir nada a cambio. Pois estupendo, ata aquí chegamos, Nusca, pero a semana que ven máis, lembro unha vez máis que a semana que ven, excepcionalmente Nusca estará o mércores, porque o xoves facemos o programa desde o Son do Camiño, polo tanto, esas dúbidas, consultas que teñades, o mércores. Ali non tiñamos regos para poñerte a chachar, Nusca, entón dixemos, pois hai que... Si me pos moito así en tesitura, igual me acerco tamén ao concerto, Sí. A bailar ca Katy Perry, non? Ou es máis de Carlos Ares ou de Ortiga, que che gusta máis? Vou con calquera. Con calquera. Bueno, Ortiga é moi apropiado polo tema das plantas tamén. Claro, sí. Nusca, quedamos o mércores, e se queres vir o xoves o Son do Camiño, nada, invitada estás. Quedamos o miércoles á mesma hora, non? Eso é, ás 6 da tarde. Veña. Veña, tardiño, Nusca, chao. Semana.